O subdelegado do Goberno en Ourense, Emilio González, deulles a benvida aos novos policías en prácticas da 36ª promoción da Escala Básica de Policía Nacional, que desde esta semana se incorporan á Comisaría Provincial para completar a súa formación durante os vindeiros meses. O acto de presentación dos asientes, no que tamén participou o comisario xefe de operacións, Eduardo Gutiérrez, tivo lugar esta mañá na Comisaría Provincial Ourensán.